O presidente provincial do PP, Rafael Louzán, ceou o pasado luns en Silleda cos membros da executiva local do partido para comezar o camiño da estabilización da formación na localidade Trasdezá. O secretario local, José Antonio Pena, pasa a asumir a presidencia en funcións do partido en Silleda ata as vindeiras eleccións. Ahora mismo entendíamos que había que estabilizar esta situación e foi o que fixemos con agrado, ademais, dos compañeiros e compañeiras da xunta local, en eso no que se van a procurar a traballar. Ahora mismo, pois xa digo, vamos a esperar e despois seguimos tomando esa decisión, pois camiño vamos para as municipales 2011 e polo tanto, bueno, no recorrido tomaremos a mellor decisión que conveña no momento, non? Pero é importante que o partido está funcionando e... Non concretou se haberá ou non congreso. O que si dixo foi que aínda non teñen elixido candidato ou candidata para os próximos comicios. Ese abanico, non, para tomar a decisión dos candidatos, que é algo que marcará o Partido Popular de Galicia en relación a fechas e demais, pero neste momento eu creo que toca traballar por este partido que ten uns bons resultados, que temos que volver a esa senda da maioría absoluta, ese é o noso objetivo, e, polo tanto, aí vamos a traballar. Aquí nesta comarca, na comarca do Deza, temos 4 ayuntamentos dos 6, e non cabe outra que nesos dous, donde en este momento pois non somos o partido máis votado, que é Rodeiro, que queremos o objetivo de... Creemos firmemente, además, que o vamos a conseguir, de que os ciudadanos de Rodeiro nos darán esa maioría absoluta para poder volver a gobernar, igual que no caso de Silleda, non? En Silleda, o PP precisa un concelleiro máis para obter a maioría absoluta, con 7.